Imos programar a microbit para que o axitala amose unha icona de xeito aleatorio. Para iso, comenzamos indo ao apartado de lógica. En lógica, collemos a condición si, si non. A colocamos debaixo de fixar e no máis engadimos unha nova fila na nosa condición. Despois, imos a ir novamente a lógica e imos coller a primeira das partes da comparación, que colocaremos no lugar de verdadeiro. En variables, colleremos a nosa variable número para fixala na primeira parte da condición e cambiaremos o 0 polo número 3. En básico, imos coller mostrar icono e o insertaremos debaixo da condición que acabamos de facer. Premendo nesta pequena flechiña, cambiaremos o corazón por unha cara feliz. Co botón dereito do rato, dámoslle a duplicar e insertamos ese bloque na segunda parte da condición. Cambiamos o número 3 polo número 2 e duplicamos mostrar icono. Insertamos e cambiamos a cara feliz por unha cara triste. Finalmente, volvemos a duplicar, insertamos e cambiamos a cara triste por unha cara neutra. Deste xeito, o axitar a microbit nos sairá aleatoriamente unha cara feliz, unha cara triste ou unha cara neutra. Só nos falta subilo á placa.